A praia boirense de Carragueiros acolle a 7ª edición da Travesía a Nado Illa de Bensa. A proba forma parte do circuito galego Arzúa Ulloa e contará con participantes de primeiro nivel. A Travesía a Nado Illa de Bensa celebrará a súa 7ª edición na praia boirense de Carragueiros. O sábado 24 congregaránse neste areal preto de 170 persoas para disputar as diferentes probas. Será a 6ª etapa do circuito galego Arzúa Ulloa de augas abertas. Haberá 3 probas diferentes para os 170 participantes anotados. Este ano na travesía contamos con 170 deportistas de diferentes categorías que se dividirán en 3 probas diferentes, a de 200 que xa para menores e máis adaptada, a travesía de 1000 para alevín infantil adaptada e máis popular, e a travesía de 3500 que xa que forma parte do circuito galego para a categoría élite e máster. Entre estes nadadores hai deportistas de nivel internacional que partirán como claros favoritos para gañar esta travesía a nado. A participación. O quen se vai a disputar a proba e máis o circuito galego son rapaces que de categoría de nivel internacional, como son Mario Méndez, Paulo Otero e Inés Mourenza, que xa este ano participaron a nivel internacional ca selección española. Gealsa, un dos patrocinadores do evento, destaca a importancia do club a hora de realizar estes eventos por promover o deporte no concello de Boiro. Para nosotros es un placer acompañar a todos los clubes deportivos del concello en sus proyectos, sobre todo por lo que el deporte nos aporta en todas las fases de nuestra vida, compañerismo, educación, formación en valores tanto deportivos como personales, además de ayudarnos a construir una sociedad más diversa, plural y solidaria. Precisamente dende o Concello de Boiro salientan esta proba por ser de augas abertas, unha categoría que, en palabras do Concelleiro de Deportes, é das máis bonitas da natación. 7ª edición xa desta proba da travesía da Illa da Bensa, que é o que estamos a falar hoxe, do que estamos a falar hoxe. A min personalmente é unha proba que me encanta porque, bueno, eu creo que é a esencia da natación, non? As aguas abertas, a natación en aguas abertas. Invito a toda a poboación de Boiro e os que non son de Boiro tamén. Hai moitísima xente de fora agora que creo que van a disfrutar dun entorno maravilloso como é a praia de Carragueiros. Desde as 9 da mañán hasta as 12, 1 da tarde, van a disfrutar dun precioso espacio natural que é a praia de Carragueiros, repito, e a Illa da Bensa.